Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? La recomposición de gobierno de Santiago y el relevo de Ángel Curras por Agustín Hernández en la alcaldía podrían resolverse en un plazo de 20 días. O ainda, consejero de Medio Ambiente, márcase como objetivo en esta nueva etapa como regidor de Compostela, que comenzará, como decíamos, en eh, unos días, que la ciudad recupere a normalidad que nunca debe perder. De momento no confirma si contará con Ángel Curras eh, no gobierno. Y eh, e Curras tampoco aclara si deixará a acta de consejero, di que eh, estará onde o novo alcalde o necesite. Por suposto, comezamos un día máis falando de como están as cousas en Santiago, na que en palabras do líder do PSDG é a maior crise institucional dun Concello en Democracia e da que José Ramón Gómez Esteiro culpa directamente a Alberto Núñez Feijo. Bueno, é o noso primeiro asunto, pero a actualidade deixa outras cuestións que paga pena comentar por exemplo, a confirmación de que a presidenta andaluza Susana Díaz non optará a Secretaría Xeral do PSOE no Congreso Extraordinario do mes de xullo e logo o debate que se abre tra o anuncio de abdicación do rei mañá debate o Congreso a Lei Orgánica de Abdicación vai na defender o presidente Rajoy os socialistas creen que votarán a favor o 99% dos seus parlamentarios Oxe están connosco na mesa do faladoiro José Ramón Rey Couselo licenciado en Económicas, que tal Ramón? Benvido un día máis o Editor Pepe Arias, ¿qué tal Pepe? Bienvenido. Y e a la periodista Ana Peón, ¿qué tal Ana? Bienvenida un día más. Bueno, primero asunto, ¿o qué está a pasar en Santiago o consejero de Medio Ambiente, que será o nuevo alcalde de la ciudad, espera estar a altura de lo que los vecinos esperan de él? De momento no aclara, se mantendrá en no el gobierno Ángel Curras, eh, que anunció, como saben, a su admisión, pero que ha dicho que en principio va a seguir como consejero. Tampoco eh, de momento, Hernández, eh, no sabemos, se contará con esas personas que estaban llamadas a configurar o no. novo goberno, pois, eh, como saben, hai nove prazas vacantes de, de concelleiros. Oxe tiña comparecencia no Parlamento, o tema era sogama, pero inevitablemente saiu eh, a situación en Compostela. Imos ver o que ali se decía, logo comentamos. Teño que pedirlle disculpas porque hoxe non o vai a felicitar aquí nesta entendo que comparecencia de despedida por a súa futurible eh, pues designación como alcalde de Compostela e teño que decirle que non o felicitamos porque no BNG acreditamos na democracia e non na dedocracia que o que están facendo vostedes neste Concello Neste caso, señor Hernández e como estamos falando de residuos sólidos nos no goberno popular de Santiago e dos poucos casos nos que non estábamos a favor da reciclase éramos partidarios máis ben da incineración, sentido figurado, enténdase Teño a certeza que o portavoz do PSOE sí que o facía, non sei se o do BNG no Concello de Santiago onte decía que a que íbamos nas listas os que estábamos nos postos 24 ou 25, e, e que e, e cando nos decidimos precisamente que tiñamos unha obriga para algo e demostramos e acreditamos o noso compromiso coas persoas que nos votaron e tamén coas que non nos votaron parece que a vostedes non lles gusta. Sorpréndeme moitísimo vostedes que teña pois, ese posicionamento. Critican vostedes, en definitiva, unha saída que era a que estaban a pedir. É sorprendente. Bueno, e mentres tanto, no Pazo de rasoio, o voceiro do PSOE Paco Reyes dicía que se é certo que Curras queda no Concello, pois como o Edil, pois, eh, o recomendable sería que Agustín Hernández non acepte consellos seus. A verdade é que unha situación, ou vai ser, se si iso efectivamente se dá, unha situación verdadeiramente atípica, no? que nun mesmo goberno coincidan e convivan un alcalde e un exalcalde. Non? Pois a verdade é que E, de entrada sorprendente, se si a pretensión de, en este caso de Ángel Currás de permanecer e darlle consellos e asesorar como exalcalde ou novo alcalde, o menos, dende de logo, nun xesto claramente de responsabilidade institucional o que lle diríamos ao novo alcalde e que non lle faga caso dos consellos de anterior. Así están as cousas, a oposición culpa a Feijodo que está a pasar e eh, no PP o que dín que eh, como se pode cuestionar precisamente o que se estaba pedindo bueno, Na mesa, como se ve o que está a suceder en Compostela o anuncio de dimisión de Currás, o anuncio de, do novo alcalde ese nome que nos sorprendía, alo menos a min, non sei a vos, eh, ontem mesmo A ver, PP, que análise faz? Nos, eh, a semana pasada, cando se coñecía a, bueno, foi dúas semanas que non se coñecía a sentencia dos, dos sete inhabilitados non? Que, que temos aquí, eh, situábamos dentro da Nova Compostela a responsabilidade de Núñez Feijó. Non? Pero vemos que en vez de, de, de poñer medidas concretas, non? que era un pouco o que nos solicitábamos, non tanto a incineración que dice Antón Sánchez, senón bueno, pois que unha xestora se fixera cargo da, Eh, da actividade do Concello vemos como estamos dentro dunha operación de marketing, non? unha operación de marketing político enfocada cara caras vindeiras eh, eleccións municipais, polo tanto unha operación eh, meramente electoralista que non, que non vai a conseguir que a cidadanía olvide bueno, pois todos estes eh, anos. Non? Non é habitual que un alcalde como Xerardo Conde Rúa teña un rexistro na, na súa propia casa por, por inspectores de, de facenda, non é normal que a persoa que veña que viña a sustituir e a crear unha imaxe de, de normalidade como Ángel Currás se encontre bueno, pois tamén con este tipo de, de casos de corrupción e tampouco é normal bueno, pois que un edil como a día, Adrián Varela pois teña unha denuncia eh, da CIGA bueno, pois por todo o que coñecemos xa de, do seu intento de que unha eh, da muller sindicalista deixara de traballar en Vendex. Non? Eu penso que bueno, estamos eh, diante do do inicio do outro capítulo eh, que empezou co que dicía esta muller dos eh, regalos de la hostia e vemos a ver como, como remata, só queda saber que mandará no Concello, non se si con derroa denunciando o anterior alcalde, se si Ángel Currás con ese equipo que levaba montando que agora non sabemos moi ben onde vai a acabar, ou se vai a ser definitivamente Ángel eh, Agustín, perdón, Agustín Hernández, a persoa que, que goberne durante estes días, eh, en función dunha legislación que estaba pensada para outros supostos, non? Evidentemente que o número 25 dunha lista electoral que, que naceu en Madrid, que se presentou eh, e que é parlamentario no Parlamento de Galiza pola provincia de Pontevedra, se xa hoxe o alcalde de todas e de todos nós, pois pues é bastante significativo, non? Ti concordas con Pepe o que análise faz? A ver, Ramón. No, nos temos o noso, o noso propio análise. Eh, para nós, eh, a dimisión de Currás eh, e a a aceptación, a presunta aceptación da, da responsabilidade da alcaldía de, por parte do, do, número 25, do, do número 25 da lista do Partido Popular de Galicia, por tanto, un conselleiro electo, eh, e condición sine qua non para volver a normalidade institucional no Conselho de Santiago. Eh, nós non cuestionamos a decisión do, do, partido, do partido Popular, en tanto en cuanto entendemos que en termos de legitimidade Agustín Hernández ten, ah, ten, posúe toda a legitimidade, repito, é el concellero electo nesa, nesa, nesa lista popular. Eh, si sí que creemos que a aposta non podía ser eh, doutra, doutro xeito, creo que a cidade foi absolutamente vilipendiada e vexeada polo, polo, Partido Popular no seu consinto, pola, pola organización e polo aparato político do Partido Popular, Eso é así, do que do cal, ademais, Agustín Hernández forma parte. Ante unha situación excepcional, houve unha resposta excepcional. A nos non nos sorprende excesivamente e o digo con honestidade de que eh que esta persoa asumise responsablemente eh pues as as eh, seguramente a petición expresa que lle fai o presidente do Partido Popular, non lle eh si que non creemos, mmm, como comentaba hoxe pola mañá o presidente do Partido Popular e presidenta de Galicia Que, que tanto Agustín Hernández como Ángel Curras, único que fa un, un esfuerzo, digamos, personal en beneficio de la ciudad, yo creo que fa un esfuerzo personal para que esos veinte y pico votos, oh, perdón, ese veinte y pico, pico porcentaje de apoyo electoral, ¿no? que es cierto que los datos no son extrapolables, pero que nos decían las anteriores elecciones europeas, que el Partido Popular tenía o peor de los resultados posibles. eh, pois non se comita nunha hipotética realidade de maio de 2015, están intentando de todos os xeitos bueno, pois, eh, facer frente a esa, a esa situación que forma parte dunha táctica estratégica electoral, xa digo, lesítima, e nos, eh, o único que, bueno, damos a ben vida para empezar a falar a unha situación de normalidade institucional que Santiago se merecía e que foi posta, eh, digamos, na picota nestes tres anos de goberno, de desgoberno, o goberno fallido do Partido Popular de Santiago. A ver, Ana. Eu cando que creo que as declaracións, declaracións que escoitamos hai un rato dos portavoces da oposición no Parlamento eh, reflexan que están moi nerviosos co, co feito de que o próximo alcalde de Santiago sea Agustín Hernández. Agustín Hernández que é un xestor brillante de experiencia acreditada que leva moitos anos e xa cargos de responsabilidade con eficacia que é un peso pesado da política galega e o número 3 do Partido Popular, unha persoa da máxima confianza do presidente Feijó, eh, que o presidente Feijó renuncie a, como conselleiro a Agustín Hernández e que o coloque eh, como, bueno, como futuro candidato a alcaldía de Santiago e ahora alcalde neste ano, eh, supón o, a importancia que lle dá Feijó a, a, alcaldía de Santiago. Eu creo que esta reacción da, da oposición é o nervioso porque evidentemente Agustín Hernández é a peor opción para a oposición pero é a mellor opción para a Alcaldía de Santiago. A mín sorprende moito cando escoito, por exemplo, a Ana Pontón falando de democracia, porque a opción de designar a persoas non electas eh, como futuros concelleiros figura eh, na lei, e os primeiros en utilizarlo en Galicia foron o BNG e o PSOE, precisamente. O BNG que quedouse sin concelleros en Ribeira nomeou eh, como portavoz do BNG en Ribeira a unha persoa que non iba nas listas do loque. O PSOE currulle o mesmo en Ames, dimitiron os que iban na lista e nomeou a unha persoa que non iba na lista. É dicir, que critican e falan de dedocracia cando eles foron os primeiros en facer uso desto que, que figura na lei. E o bloque di que vai a recurrir ante o Constitucional esto porque considera que un fraude de democrático oxo decía Rubén Runcela de decir oiga para usted fixo esto mesmo no concello de Rivera hai un ano si un fraude democrático o primero en facer ese fraude democrático foi o bloque es decir que a mí paréceme de, de unha hipocresía de un cinismo a actitude do, de, dos partidos políticos da oposición inconcebible que, que non é o máis desechable bueno pero é unha opción que está na lei e que todos os partidos políticos teñen utilizado e respecto ás declaracións de besteiro nas que di que non hai Un caso dun concello cunha crisis institucional así Eu creo que este tipo de declaracións que lle que quitan credibilidade aos políticos hai que ser un pouco má serio e máis riguroso. Eu quero eh, lembrar eh, que no caso de, de Santiago é eh, Os eh, sete conselleiros que dimitiron foi por un tema administrativo, non por un tema de corrupción. E, e teño eh, que que buscar a hemeroteca porque de memoria sou incapaz de lembrar as numerosas imputacións que teñen eh, os socialistas e quero lembrar que no Concello de Ourense Nove de doce membros do goberno bipartito foron imputados. Eh, hai unha teniente de alcalde, Aurea Soto, que ten cinco imputacións. Eh, toda a xunta de goberno do anterior eh, bipartito foi imputada por a nunhas obras. O alcalde anterior de Ourense tuvo que dimitir eh porque estivo mesmo encarcelado pola trama Pokémon e agora hai un alcalde que volve a estar imputado. A metade dos concelleiros do PSOE non votan con outra mitad porque unos son de Pachi Vázquez e outros son do alcalde. Non poden aprobar ningunha iniciativa porque non hai estabilidade. Eh Concello de Lugo, pois no Concello de Lugo eh non só so, eh, está imputado o alcalde, eh está imputado como cabecilla da trama Pokémon Fernández Liñares, que foi eh de economía e de urbanismo, e agora mesmo e acaba matamos. de imputar o, o que foi concelleiro de obras de Orozco. Eh es, eu leía este fin de semana nos xornais de Lugo que hai tantos casos eh, en Lugo de corrupción, vamos, o carioca, o garañón, a retirada de multas, etcétera, etcétera, que hai un centenar de funcionarios e cargos políticos do concello que tiveron que pasar a declarar como imputados un centenar. Entón, xa remato, volta a Compostela, falar, falar de que esta a maior crisis eh política. Por favor, eu sei que este fin de semana había tres alcaldes de grandes cidades imputados. Hoxe hai só dous. Eses dous son do Partido Socialista. Creo que o señor Besteiro ten que decir algo. A ver, o que queira, Ramón ou sí. Pepe. A Una ver, Ramón. Non no da alusión directa, pero... Pero, pero, sí, pero tamén para... No, a ver, para poner as cousas no seu sitio. Mira, Ana comentaba ou falaba da, da condena, xa conhecida aos sete concelleiros e concelleiras da, da Xunta de Goberno de Santiago. E falaba de un tema administrativo eh, o mesmo tema administrativo polo que foi condenado xunta de goberno ourense, exactamente igual. No caso do ourense estamos falando de que se certificaran unhas obras, etc. etc. Por certo, nunha situación estrictamente igual da que dentro de unos días vai ser alcalde de Santiago polo que foi, eh, digamos, procesado creo no Tribunal Superior de Justicia Galicia ou na súa época na Diputación de Pontevedra. Así de claro. Entón, eh, eu, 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 ese é un, un tema que, que, que poñen riba da mesa. Outro tema, eh efectivamente decir non escoitei a ninguén do Partido Socialista que cuestionase o tema dos electos. En todo caso, quen cuestiona, decir, eh, no plano político. Eh os concelheiros electos e o Tribunal Constitucional que acaba de sentenciar fai unhas eh fai unas, unas datas, acaba de nombrar eh acaba de declarar a ilegalidade ou anticonstitucionalidade, digamos, de un dos artigos no? da lei de grandes cidades que fala especificamente de que os non electos non poden formar parte do xunto de goberno, etc. etcétera, etcétera. Uh -huh. Bueno, iso, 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 é es un dato que está aí. O Partido Socialista efectivamente recoñece como non pode ser outra forma, porque é unha cuestión legal. O sea, sempre a, eh, a discusión entre legalidade, desitimidade, etc. non vou entrar porque non son experto e me perdería. Ninguén cuestiona, repito, a figura do, do, do non electo, todos recoñecemos a validez como non pode ser de outra forma da lei electoral xeral que establece claramente esa posibilidade certo que o Partido Socialista concretamente no caso que fala Xana de Ames utiliza ese mecanismo e ese recurso tamén é certo e coincidas comigo que non ten nada que ver digamos, esa eh, utilización ¿no? eh, dese de de recurso por parte dos socialistas de Ames Eh, ...con lo que pasó efectivamente en Santiago... ...en AMES hay un tema de listas... ...y concretamente las dos personas... ...que deberían asumir esa responsabilidad... ...y no lo pueden hacer por motivos de carácter laboral... ...y al final nos topamos de que... ...bueno, efectivamente... pois pues a lista que cubrila con eh unha en neste caso con con un consellero no electo. Dentro da de máis absoluta eh legalidade. É nadie, repito, ningún no Partido Socialista cuestiona o tema dos electos. En todo caso, quin cuestiona esa figura dos electos e que non poderán ser membros da Xunta de Goberno, incluso nos de simples como alcaldes, é eh, unha sentencia constitucional. Non sei, sé, non temos nada que dicir. así? A ver, Pepe, lo, digo por sí, seguir sí. logos para non sí, alongarnos un feito. A ver, eu penso que deberíamos devolver o debate de Compostela, non? Porque claro, empezamos a falar de Compostela rematamos en Lugo e bueno, isto queda un pouco eh, disperso, non? Eh, se falamos de Agustín Hernández e das boas prácticas eh, en, 2000, en 1995, eh, sabemos que xa unha persoa que lle pillou o truco a tapar irregularidades, non? Ali, eh, no Eh, había un, un informe sobre impacto medioambiental eh, que tiñan eh, unha serie de, de construccións e vemos como ese informe contaba eh, cun repleto eh, repertorio de topónimos andaluces e de e das especies tamén de de Andalucía, non? Era unha especie de copia e pega que se solventou pues, cunha fe de de ratas, ¿no? Tras abandonar o goberno galego, eh eh bueno, chegada do bipartito, eh traballou para Puentes e Calzadas, unha empresa que eh antes de entrar eh eh bueno, antes estivo noutra, en Serco Serco Cercoisa, perdón. Eh, eh, y esa empresa bueno, pues recibió una adjudicación de un con millones de, de euros e a outra, eh, puentes e calzadas, unha concesionaria do 30% de autovías do Salnés. E vemos que isto se, se, se repite non na trayectoria deste de, de Entón, evidentemente, hai cousas que non teñen que ver exactamente ca corrupción, pero sí que é certo que o, o feito das portas iratorias, non? de que unha persoa este traballando na administración pública, despois pase a ocupar cargos de responsabilidade eh, nun goberno, levando tamén eses temas, pois son elementos que evidentemente nos temos que, que cuestionar, non? porque evidentemente eh, pode dar eh a impresión de que eh unhas cousas veñen dadas, veñen dadas por outras, non? E Eu penso que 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 o, o máis sorprendente de Agustín Hernández é eh, precisamente ese trampolín electoral para as municipais de Compostela, non? En vez de eh, irnos a a unha xestora e en vez de facer as cousas ben, porque quero dicir eh non é normal, non? Eh toda a xente que foi imputada, que desapareceu da lista. Eu penso que estamos ante algo que non equiparalo de Ribeira nin nin o de Ames, eh, baixo ningún eh concepto. Eh penso que que bueno, o, o simple feito de saber se si, se si, si Ángeles eh, si Currás eh, vai estar ou non, non no, no novo goberno xa fai reflexionar sobre, sobre a situación. Non? Eu penso que estamos diante eh, dunha operación de marketing e non vai a, a solucionar as grandes cousas a non ser que o único objetivo sexa bueno, pois, eh, taparlle a, a cara a marca do PP e ir para aí. A mí a, a doble vara de medir que estamos escoitando aquí. Se si o fai o PP en Santiago, está mal. E si se o fai o PSOE en Ames, non ten nada que ver, si O se o fai o bloque no outro sitio, é diferente. Non iso. É eh, a pero mesma. Esas persoas non mesma, estaban imputadas, mesmo, nin estaban eh, inhabilitadas. Vamos a ver, eh, a, o mesmo caso que recurrir a figura de, de un non electo, eh, se si o fai o PP, está mal. É eh, de dazo, é antidemocrático. E eh, se si o fai o PSOE, é no. eh, diferente. Eh. O se si o fai o bloque, é eh, diferente diferente de una doble vara de bebida. E tamén outra reflexión que eu me fago cando se fala, por exemplo, o Xeveiras falaba, bueno, de, non sei, de pff, toda a serie de adxetivos en contra da actuación do Partido Popular, e de, de respetar as decisións democráticas, eu quero lembrar que o, un dos máximos dirigentes da NOA, que Martiño Noriega, presentouse as eleccións alcaldía polas filas do BNG e agora é alcalde por a nova sin ter concurrido nunhas novas eleccións é dicir, eso que transfugismo no ti presenta, sí. ah, ti presenta eso, no mira, sí. eso non engañar os cidadans que ver, pero que ten que ver unha cousa tiñas que, que deixar ata de concegal, ti presentaste co programa do BNG na lista do BNG e eh, Pois pues ben, deixa acta e concurre despós a outras eleccións. Pero non, Martín, eres Martín, alcalde. No por a nova, cando te presentaxe polas listas do BNG e co programa do BNG. Quero decir que hai unha doble vara de medir tamén por parte de Beira, se o fai o PP é antidemocrático, pero el no, pode estamos, facer o que lle dé a gana porque iso de é de cosas, Estamos dientes de cousas diferentes. Sempre diferentes, se o fai o PP, porque o fai o PP é diferente, se o fai os demais... A ver, deixa, deche, que matice aí... No, porque o fai o PP é diferente. E logo xa sigues, a ver, no. Pepe, no, rapidamente. No, marco, no marco do Concello sí. de Ourense, eh, Yolanda Pérez do Campo foi imputada eh, nesa operación e o primeiro que fixo foi dimitir. Entón hai unha diferencia. Martiño Noriega, un dos poucos eh, políticos galegos que cando lle chegou un regalo de Vendex o devolveu. Cecilia está, Sierra, está de, do Concello de Santiago. Está, está, de está, registrado, está registrado nos libros. Es bueno, Serra, debe ser a excepción tamén. que confirma a regla. Eh, Martiño Noriega era membro do Encontro Irmandiño, cando o Encontro Irmandiño decide irse do BNG, el vai xunto co Contrís Mandiño e entón iniciase o proceso de configuración de, de Anova. El xa era membro de... O sea, non existe ningún tipo de contradicción, de feito, na selección onde a que se presenta, seguimos tendo un apoio impresionante en Teo, o galla que todos os problemas foran eses. Eu penso que existe un problema eh, moi forte eh, onde están eh, as imputacións, a xente que non dimite, as portas xiratorias, e eu penso que ante iso que hai escapismo por parte do PP e do PSOE, non? E e, e nese sentido, eu eh do que sí, estou de acordo e que a xente que está imputada nos casos que te dicías en Lugo e en Ourense evidentemente ten que dimitir. Pero sabe, aí sei que estou de acordo. Pero é unha cousa E logo Ramón eh, eh, o oh, conselleiro eh vamos, é eh, unha persoa <coughs> de traxectoria política intachable, non ten a máis mínima mancha de corrupción. Eu quero deixalo claro, porque ao final parece que se di tal un informe. É unha persoa que, además, nun departamento como é do Fomento e Obras Públicas, que lembremos o caso do Ministro de Fomento, do PSOE, Blanco, que se viu involucrado nunha serie de cousas, eh, Agustín é unha persona cunha traxectoria política... Porque sempre acabamos falando do eh, PSOE, de no, Petro Blanco, no, cosa, sector, de Urense, de Lugo... Política intachable. Eu creo que non se pode sementar a dúbida claro. en xeral. E respecto aos portos... sidatorias Eu teño unha visión da, da política que coincide de, tamén co, coa visión que teñen algúns históricos dirigentes do PSOE, como Paco Vázquez ou como eh, Leguina, que di que os partidos políticos non deben ser unha oficina de empleo, que o que non pode ser é dirigentes políticos como Elena Valenciano, como Blanco, como a presidenta de Andalucía, que nunca tiveron unha nómina fora do partido. Eu creo que, que a xente debe tener un traballo e despois dedicarse á política, pero non pode convertir a política no seu estilo de vida. Eu creo que ten que haber vida máis alada a política. Eu Vamos, desde logo rotundamente, eu, creo que estaría ben que calquera persoa antes de meterse en política tivese unha nómina fora da política. Bueno, mellor podemos sí. concordar todos, sí. non sí. sei, a ver, sí. a ver Ramón. Estou absolutamente sí. de acordo tamén. Sí, eu creo que a política e sí. a actividade política incluso son dos que sí. partidarios, como eu, hai moitos compañeros e compañeras sí. no Partido Socialista seguramente hai unha nova aceleración emerxente que creen que, que a actividade e a acción política debe estar incluso limitada, ou regulada, os mandatos, etc. O e sea, por aí eu creo que podemos chegar a, esa, a un entendimento entre todos e todas. Pero temos que ir a publicidade, claro, sí. cousas que queden cuestión, por apuntar porque temos eh, que ir case a publicidade. Efectivamente, non vou a cuestionar os datos que vos co, o compañero, non vou a cuestionar tamén a defensa que tú facías da honestidade de, de, de Agustín Hernández, Eh, chegado a este punto, o que si fa unha defensa, porque tú facías alusión a Pepe Blanco, a honestidade demostrada de Pepe Blanco nos tribunais. Eso así de claro. Eso para empezar. Eh, despois hai outro tema. Mira, nos, mmm, como Partido Socialista, para fijar un pouco a, a, posición do Partido Socialista, non é certo que teñamos ningún problema cos eh, concelleiros non electos. Non é certo non hai nin un solo argumento político por parte do Partido Socialista cuestionando algo que ademais é ilegal, non estamos por eso. E despois unha cuestión, Fálese de Agustín Hernández e dos méritos de Agustín Hernández. Bueno, desde eh, a perspectiva de Santiago, e desde a súa posición hasta dentro de unos días como consellero de Fomento, como consellero de Medio Ambiente e de Obras Públicas en Galicia, podemos decir que o balance de Agustín Hernández y Santiago é claramente deficitario para os intereses da cidade. Mira, Agustín Hernández para mentir unha iva fundamental recoñecida polo propio presidente Feijóo que decía que se si suspendería algo da súa acción de, de goberno na política aeroportuária, coordinada, como tú ben sabes, por Agustín Hernández. Les iba por os intereses desta cidade. Agustín Hernández ten que darnos unha resposta contundente de onde están os cartos que ten comprometidos a xunta de Galicia para depuradora para dar de silbauta. Non sabemos. Agustín Hernández ten que decirnos por qué Da calada por resposta quando se fala da ampliación da P9, non sabe ni contesta. Eso é a política de Agustín Hernández que desde o punto de vista dos intereses da cidade está absolutamente eh endefiz, non? O mm -hmm. sea, so, fallas de dos temas sobre os a que segundo en competencias Cursos moi breves, por favor, eh. En a proposta sería Xunta de Galicia, a, a AP9, eh que sí. a Xunta de Galicia ten pedido a transferencia non é competencia sí, da, sí, da Xunta sí, sí, de Galicia. Sí, non, sí, non, non é competencia sí, da Xunta sí, de Galicia sí, para nada. Non ten competencias a Xunta de Galicia. Primeiro, eh, eh eh e respecto A Xunta de Galicia a, tú sabes igual que era. Non, non, respecto é unha da petición, unha entrada, unha ampliación de AP9 non, non, en Santiago non tenía absolutamente ningún problema se pón cuartos, xa Non ten competencias a Xunta de Galicia como respecto a no política aeroportuaria é eh, quen ten competencias é o Ministerio de Fomento que é de feito quen bueno, constituise ese comité no, aeroportuario no, no, eh, eh no, só no, para só so, para o sea, matizar no. unha cousa eh, no. eh ver, non debe de, de facerse en Santiago cando Abel Caballero está enfadadísimo co coa política que se está seguindo en Santiago coa política aeroportuaria, é decir sí, no, que a visión que testido te que se ten feito no aeroporto de Lavacolla eh, eh Abel Caballero pensa todo o contrario. Eh, sí, pero unha sí, no, cousa no, no, que de apuntar, moi breve, que oi tú máis non axuda nada que eh temos que ver eh se si, si os problemas que ten esta cidade se van a solucionar E se Agustín Hernández Baia ser a persoa eh bueno que que pode desempeñar esa función. Eu penso que non, é unha persoa absolutamente desconectada da vida da cidade, que fixo política sempre noutro ámbito e que non coñece as necesidades, non? despois tamén ese equipo, non? Que estes días se coñecía de Ángel Espadas, chamadas, de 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 Ángel Currás, das chamadas que fixo para falar, bueno, pois pues, con unha serie Lembra de persoas. Enparte moito de Espadas, eh, o Xina sí, Gertulia. Bueno. <laughs> bueno, claro, porque a historia realmente de todo este proceso é moi longa. non? Quiero decir con Derroba Ángel, Espadas, eh, Curras y, y ahora esto. ¿no? Yo pienso que, eh, claro, aparte están inventando esta dimisión 2.0. ¿no? Paula Prado dimite de portavoz do PP, pero se queda como diputada. Eh, no sabemos exactamente lo que vaya a hacer Curras. Estamos innovando, ¿no? Siempre. Entonces yo pienso que en ese sentido, bueno, pues... Eh, non penso que vamos a estar nunha situación eh, moi negativa para a cidade onde non se van a abordar os problemas porque non hai un equipo humano e, e o equipo humano co que se presentou o PP pois, entre imputacións, entre xente que dimitiu xa non está eh, no Concello e eu penso que, eh, o que o que está aquí en riba da mesa é un interés claramente de partido non por salvar as costas diante duns resultados nestas eleccións europeas que foron terribles non para o Partido Popular, tanto a nivel de Estado como en concreto en Compostela Alguna cousa máis eh, vimos a publicidade? Pues Muy bueno, equipo que, que se rodeará de un buen equipo y e que demostrará... neste ano a súa eficacia como xestor, como ten demostrado nestes anos, é que é unha aposta de futuro, evidentemente. Eh, agora ten un ano de mandato, eh, despois, eh, se si renova o mandato dos cidadáns, pois con, podrá continuar co seu proxecto para a cidade. É dicir, unha aposta a longo plazo polo para futuro ciudadana. de Santiago. Estou segura no, no, de que sí. A eh, de eu, estou segura de que se rodeará dun gran equipo que fará un no. gran proxecto e que un xestor brillante e que as reaccións tan airadas nincera se esperan os 10 días de cortesía que hai cando todo o mundo entra a saco contra Agustín Hernández e porque están moi nerviosos porque saben que é a peor eh, opción para a oposición é a mellor no, no, opción para Santiago no, no, no. A ver Ramón No, eh, mira, eu, eu espero Breve. Eu espero que Agustín Hernández E ademais os números de edad no? eh, Que o seu equipo basicamente se extraiga Da lista electoral do Partido Popular Repito os números de edad Da mesma un xeito que Agustín Hernández responsablemente E seguramente facendo un gran sacrificio Eu decía fai un ano e pico que Incluso creo que menos no, no, Esta da política municipal non está non nos meus planes Tuvo que cambiarlo eh, Pero repito, reconhecendo ese esforzo Non eh, o servicio da cidade, non o servicio dos intereses do Partido Popular. Espero que Marta González aplique a mesma doctrina que Agustín e, efectivamente, tome no, reluz a, a súa acta de diputada e podamos tera por aquí, polo, pola Corporación Municipal. E volvo a repetir, decir, da xente que está, ahora mesmo que configurou figurou eh, a lista de homens e mulleres con suplentes do Partido Popular, eu creo que se podería É dicir, non sei se falta algún número e demais, pero creo que se podería eh, cubrir ese estrés. Eu espero, de verdade, e sería, eu creo que un exemplo de moi boa vontade de, de Agustín, de recoñecemento de que efectivamente os, os homens e mulleres do Partido Popular que concorreron a esa lista electoral non o fixeron en fraude político, sean os que acaben e rematen este, este mandato en 2015. ¿no? Veremos que pasa con ese equipo, de momento non sabemos nada, como dicíamos, a lista está aparcada, así que nada, estaremos moi pendentes. Facemos pausa para a publicidade, a volta temos que falar de dúas cuestións, a ver se hai tempo... Eh a renovación no Partido Socialista e todo o debate aberto o fío da abdicación do rei. Así que, pequeniño descanso, volvemos de contado.